Cando fala o corazón, fluyen as palabras. Son de Maceda, nativa de Maceda. Tuve a sorte de andar polo mundo, pero as miñas raíces están aquí. Orgullosa da miña xente, orgullosa de todos os que queredes ao meu povo e a miña vida, con obras, sin obras, e sempre o máis grande de España.
Que sí, no pasa nada. Ahí vamos.
No
together.